Estratexias para a adega do século XXI. Este é o título do 7º foro do Albariño que organiza a adega Terra de Asorei, un encabezado que é toda unha invitación ao sector á reflexión. Creo que a viticultura que se está facendo no Salnés e nas Rías Baixas é dunha alta calidade e eficacia. Estamos logrando ter unha uva de moi boa calidade, pero creo que o viticultor, alguén debe liderar de como ten que ser o viticultor profesional do século XXI. A cita será o venres 30 de xuño no Pazo Ulloa de Cambados. Pola xornada pasarán o presidente da Asociación Galega de Empresa Familiar, Emilio Pérez, o catedrático de Economía da Universidade de Santiago, Edelmiro Iglesias, o presidente de Adegas Terras Gauda, Xosé María Fonseca, e o conselleiro de Educación, Román Rodríguez. Pasamos a crisis económica máis importante despois da de 1929. Eso fixo cambiar a sociedade, fixo cambiar o mercado e fixo cambiar a empresa. Así como hubo unha crise, tamén hubo unha evolución social. E logo, desde o mundo do viño, temos que facer uns viños de calidade para adaptarnos a esa sociedade cambiante, pero tamén desde o mundo das adegas, desde o mundo da empresa, hai que adaptarse a ese mundo cambiante. Segundo o presidente de Terra de Asorei, a adega naceu da reflexión, unha actitude que queren seguir mantendo, compartindo ademais con todo o sector vitivinícola. Os equipos humanos, os equipos profesionais que traballan nas empresas, nas adegas. Eso pode ser un elemento diferencial, porque tecnoloxía a temos e temos informática. O importante é que sepamos meter o coñecemento, a implicación das persoas para facer mellores albariños, para saber chegar a mellores mercados, para saber internacionalizarnos, para sabernos adaptar ao que demanda o consumidor. Un ano máis, a asistencia ao foro é gratuita, pero precisa de inscripción previa no mail info@terradeasorei.com. No acto, Terra de Asorei presentará a nova imaxe do seu albariño Pazo Torrado, que virá acompañada dunha cata dos 3 caldos que elaboran. A actuación da cantante María do Ceo será encargada de pechar a xornada.